estamos no Colexio da Florida, na biblioteca tamén do Colexio Florida, e imos a facerlle unhas preguntas a Xiomara. Xiomara, de que libro vai nos falar? Do diario de Niki. Por que che gusta este libro? Porque ten moitas cousas que me gustan moito. É interesante? Sí, bastante. Por que? Porque ten moitas cousas interesantes porque ela entra nun mundo máxico e é moi interesante por iso. Cal foi a túa sensación cando liches? Bastante boa. Quen é o protagonista? Unha chica chamada Niki. Pertence a algunha colección? Si, a colección do diario de Niki, que este é o número 8, unha princesa algo desafortunada. Que editorial é? RBA. Recomendarías este libro? Si. Cantas páxinas ten? Sobre 268. Ten películas este libro? Non. Cal é o autor? Rachel René Rassi. Aquí terminamos co Xiomara na biblioteca da Escola Florida.